amigos. Moito de vos vos preguntaredes que é o que pasa cando queremos voltar ao rural. Vou vos contar. Ai, Dios mío, querido. Que mágoa tan grande, isto acabase. Hola, moi boas. Sabedes se hai algo por aí que a venta? Alguna casinha ou algún terreo, por favor? Aquí non queda ninguén pa cuidar as leiras. Hola, boas tardes. Todo isto acabase. Por favor, sabedes se vende algo por aí que onde? Hola, neniño. Querías algo? Sabes por aí que de alguna casinha venta? E de onde esti, neniño? Eu son de... E cuantos anos tes? E de que traballas? Qual é o teu DNI? Número da Seguridade Social? Que número de te calzas? E cantos familiares tes? E tes moza? E tes neno? E tes vecillo? Así mira, quería ver se si usted me podía dicir por aí que algún sitio. A usted que quería? Ai, montar un chollo dese de toallismo rural ou algo diso, non? Quería montar un chollo de producción agrícola ecolóxico. Uff, aí que... Vexo xo complicado. Ou tamén gandeiro. Ou algo de turismo rural. Hostes lácteos. Escala de senderismo. Mira, vou a dar un paseillo, que estou no medio do paseo, ven comigo e che vou contándome qual é o problema. Aí que o problema é que hai un alcalde que ten todo ocupado e a familia e todo desvendido. E mire, por que non vos xuntades e votades a outro alcalde? Eu de política prefiro non falar. Pero se o problema é o alcalde, teredes que intentar... Que siga saindo ese tío, isto é imposible e que non hai quen se mova nin faga nada. E isto, pois claro, acabará con... Pois facedo unha candidatura propia. Eu de política prefiro non falar. Se ti non queres, convence algún veciño, polo menos. Aquí o 27% do Producto Interior Bruto podía dedicarse 100% a plantación en extensivo. Mire, disculpe, usted sabe por aquí de alguna casa que esté en venta? Eso... Eso igual, lo mellor... Bueno... Vamos a ver, esto por 250.000... Este igual se echa adapta mellor... 354.000... 250 874 27.470. Mira, disculpe, usted non saberá por aí que onde podo topar. Non, aí que non hai nada a venta, non. A ver se vostede me podía axudar, hombre. Non. Unha casinha venta ou algo por aí? Non hai ninguna casa, non hai. Pero, home, algo terá que ver por aí, en algún lado vivirá usted, non? Digo eu. É que non hai nada, nin siquera estou eu. Unha cuarta vendiña da Haití, ten a dividir... 59.000... Non están en venta, neniño, sin... Está demostrado. Non, neniño, isto tampouco está en venta. 27.470... Tambén teño esta outra da Haití. Mas outro día saliu no dobe, máis non vou. Sinto moito, isto tampouco está en venta. 227.478... Todo isto que ves a tofón, todo isto é meu, eh? Casi a totalidade, o 94% da provincia, é da meña propiedade. Neniño, non, eu non teño nada a venta. Se cada tamén pode interesarte... Esta casa de aquí pido na máis que 10.000 euros por ela. Oiga, pero isto son literalmente 4 pedras. A xente de hoxe en día queredes que vos regalen as cousas. Pero que dís, desgraciado? Isto é un abuso. Non me dirá que xe ten medo a Treboada. A Treboada non. O tipo ese que anda con un sacho que sós auténticos ruralitas poden usar. Tipo un jallejista deses. Gardaivos que ven o tronante. Hai que axudar a xente nova que quere vir pro rural. Aldeiras baleiras e as casas a caer. As leiras están a monte nen cultivan nen vender. Preocupe, rapaz, que véndose unha casiña bella por menos de 5.000 euros e 2 ferrados por 1.000 euros máis. Tenes casas para manchar, vendeillas logo antes da ruína total. A reforestar.
aparcar un monte galego. Merca un de nosos coches bravos en Wallapop. Ahora que teño novo veciño, habrá que convidalo a unha churrascada. Oh, era tú que vas aí metido, chaval. Sácame de aquí, que la veciño.